Boas noites. Centos de lucenses se sumaron esta mañá ao proxecto En Camiño contra a Violencia Machista, unha iniciativa na que os participantes, vestidos cunha camiseta negra co lema Lugo en negro, seguiron as pegadas negras espalladas polo casco histórico, tinguindo así de loito as rúas da cidade en sinal de dó polas vítimas da violencia de xénero. Nesta iniciativa participaron o presidente da Deputación Darío Campos e a alcaldesa de Lugo Lara Méndez, que coincidiron ao sinalar que institucións, asociacións e cidadáns deben loitar xuntos para acabar con esta lacra social. Institucións, asociacións e cidadáns debemos unirnos para que ningunha soa muller máis sexa vítima da violencia machista. E hoxe queremos amosar esta unión e esta loita a través dunha iniciativa que partiu da nosa Escola de Imaxe e Son. Os alumnos de primeiro de produción foron os encargados de organizar esta andaina de pegadas negras, que nos levará desde esta plaza ata a sede da Escola da TIC. Durante este percorrido faremos, ademais, varias paradas que incluen actividades. Convídovos a que vistades a camiseta con lema Lugo en negro e fagamos máis visible a nosa unión contra a violencia de xénero. Agradecer a toda a sociedade lucense a súa implicación. Evidentemente, se queremos acabar con esta gran lacra, debémonos de implicar todos, desde o cidadán da PE a todas as asociacións, entidades, institucións, e creo que a resposta está sendo masiva, contundente por parte de toda a sociedade, co cual, a priori, xa moitísimas gracias. Moitos establecementos que ademais nos dicen que non lles chegou a información e que por eso nos adheriron, aqueles que se foron adherindo en último momento, pero a resposta é masiva e total da sociedade lucense. Creo que a causa o merece, son 39 mulleres asasinadas xa no que vai de ano pola única condición de ser muller, e isto non me canso de repetilo, pero é así, é triste ademais que pola única condición de ser muller unha persoa poida morrer a maus da súa parexa ou exparexa. Debemos acabar con isto, a concienciación está, as institucións estamos implicadas e, sobre todo, hai que seguir implicándose por parte daquelas institucións que teñen as competencias. Hai unha lei estatal aprobada desde o ano 2004, o que hai que dotala e aplicala para que sexa efectiva e paliar esta situación, e o obxectivo non é outro que chegar a cero para que non haxa ningunha soa muller máis que morra a maus das súas parexas ou parexas. Catas históricas, un roteiro nocturno e un concerto de jazz son os actos programados dende o Concello para celebrar o 16º aniversario da muralla como Patrimonio da Humanidade. Uns actos que presentou esta mañá a edil de Cultura Carmen Basadre, que aproveitou a ocasión para chamar a atención da Xunta responsable da conservación da muralla para que examine a estabilidade dos cubos nos que existen fendas. Ademais, Basadre solicitou a colocación de papeleiras no adarve e facer accesible a Porta de San Fernando. Como verán todas, se van dando un paseo pola ronda da muralla, é verdade que ten fendas a muralla e que están ben á vista e que están precisamente xusto diante do que é o edificio da Xunta e que agora o lempala das ervas pois é cando se lleve máis, non? Bueno, pois tamén desde aquí lles pedimos que por favor que lles fagan un examen de como é a estabilidade deses cubos para ver realmente que non lle vai a suceder nada. E eu me atrevería a reclamar máis cousas que son importantísimas para Lugo e para a muralla e para mantela limpa. Ben, loitouse moito por ter un ascensor. Ao final, se fixo un ascensor integrado na muralla. Ben, pois eu creo que o mesmo se pode facer para poder poñer alguna papelera de forma que se integre tamén na muralla. Porque xa non solamente polas, vamos a poñer entre comillas, porque os cas non teñen culpa, senón pola mala educación do cuidador ou da cuidadora do can. Pois é que non é solamente por eso, senón porque, oye, pois cando hai turistas ou a xente pode ir comendo un helado, pode ir comendo un bocadillo, calquer cousa, e non hai en donde tirar nada hasta que rematas o percorrido. Por lo tanto, eu creo que tamén é imprescindible, que xa en algún outro momento se falou delo, que é a Porta de San Fernando, que é a única que nos queda, que non é accesible, que no seu día solamente nos permitiron poñer pois o pasamans. Bueno, pois eu creo que tamén podíamose facer ese esforzo de que unha parte polo menos das escaleiras a mitade, que se pudera facer unha rampa accesible, que eu creo que para nada rompe pois o que é a muralla nin o seu aspecto.
E mañá no Concello celébrase o pleno ordinario correspondente ao mes de novembro. Nel debatiránse, entre outras mocións, unha correspondente ás dotacións do auditorio. Sobre este tema, Carmen Basadre asegurou hoxe que dende o Concello só queren que a Xunta poña os cartos correspondentes para equipar esta dotación, ao igual que fixeron noutras cidades galegas. O Concello o que quere é a igualdade de condicións que tuveron outros concellos que se fixeron auditorio, por exemplo, Ferrol. É dicir, o Concello que quere é que a Xunta tamén poña aí os cartos que corresponden e bueno, que o editorio sirva para poder abrilo o máis rapidamente posible. Entonces, bueno, pois iso é o que queremos, a igualdade de condicións, que se faga tamén xustiza con Lugo, porque o que non queremos é unha esmola, como acaba de decir ahora mismo o señor Balseiro, que os cidadáns de Lugo, bueno, pois que somos moi bons e moi comprensivos e todas esas cousas. Non, é así, mal empezamos, se temos que ir pedindo cousas por compasión e caridade. O que queremos é xustiza, nin compasión nin caridade, queremos xustiza, punto. E ante a alarma social xerada na cidade polas últimas tentativas de violación que se rexistraron na zona de Augas Férreas, a cidadanía exixe ao goberno local medidas efectivas de vixianza e tamén que se ilumine como corresponde determinadas zonas da cidade que están sumidas na penumbra e que son de paso frecuente para centos de lucenses. Neste senso, o voceiro do goberno local, Miguel Fernández, asegurou hoxe que estudarán a posibilidade de iluminar estas zonas, pero non pola alarma social xerada, senón por mellorar a cidade. Bueno, eu non o vincularía desde logo nin ca alarma social nin ca denuncia esa, sino que dentro do que se fai habitualmente de control e de mellora da iluminación e de infraestructuras e demais, pois está facendo. Efectivamente, é unha zona amplia, unha zona con moitas rúas, etc. E, en todo caso, pois, os técnicos correspondientes valorarán, pero como no resto das zonas. Eu, desde logo, eso non vincularía nin con un feito absolutamente puntual como ese do que falaba vostede, nin, desde logo, con ninguna denuncia. É dicir, é un procedimento normal que fan os nosos técnicos e, bueno, en todo caso, sempre que hai algún tipo de comunicación, de solicitude por parte dos veciños, etc., pois, lóxicamente, procuramos atendelos. E dende o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego pediron hoxe ao goberno local que preste maior atención á vixianza e á limpeza da praza da Calella do Hospital. Segundo o voceiro desta formación, Rubén Arroxo, esta praza de recente construcción se está botando a perder. Ben, estamos nesta nova praza, a Calella do Hospital, que se une aquí co Carril do Son e que se fixo hai moi poucos meses, e rematouse moi poucos meses cos fondos do Plan Urban. É unha praza nova, pero que lamentablemente pois xa ten bastantes deficiencias, non? Deficiencias como é a habitual suciedade ca que nos atopamos nesta rúa, como poidan ser as pintadas ou como poidan ser os malos olores polos orins, non? Que se poden ver aquí nun día habitual. Nos o que lle pedimos ao goberno municipal é que preste maior atención a esta praza, que podría ser un sitio ideal en Lugo pois para poder facer dende actuacións musicais, dende actuacións teatrais, unha praza que podería ter moita vida e que se está botando a perder e costou realmente pois moito diñeiro. Entón, pedimos simplemente que haxe unha atención tanto de vigilancia como de limpeza para que se manteña nun estado que poida estar humanizado e que poida ser usado polos veciños e veciñas de Lugo. Dous residentes da residencia de maiores das Gándaras ingresaron onte no Hospital Universitario Lucus Augusti afectados por lexionela. Malia todo, esta mañá a súa situación era estable, pero compre recordar que hai 2 anos este centro viviu unha situación semellante cando 8 usuarios ingresaron no ULA tamén afectados por lexionela. Un novo brote de lexionela na residencia das Gándaras provocou onte o ingreso no Hospital Universitario Lucus Augusti de 2 dos seus residentes e impediu que o resto puidesen acceder ás súas habitacións en todo o día. Os 2 doentes, un home e unha muller, esta mañá xa se atopaban estables, segundo informou hoxe o diario El Progreso. O centro xa vivira fai 2 anos unha situación similar, na que a infección provocara a hospitalización de 8 dos seus residentes e na que tardaran 2 meses en controlala.
Nesta ocasión, os técnicos de Sanidade acudiron esta mañá á residencia para iniciar o protocolo destes casos, é dicir, localizar o foco e aplicar o produto desinfectante, que debe permanecer varias horas actuando. Por este motivo, os residentes tiveron que permanecer na planta baixa sen subir ás súas habitacións e sen usar auga quente, xa que esta bacteria transmítese a través do vapor de auga. A detección deste novo brote de Legionela produciuse mentre se realizaban obras de mantemento para cambiar toda a tubaxe do centro. Isto foi todo por nosa parte, pero lembren que poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogalicia.com. Deixámolos agora con imaxes da exposición aos unidades da memoria que se pode ver na Sala Isco, pero lembren que voltamos de seguido coa actualidade deportiva. Ata agora. This is so irrational. You could say I'm tripping, oh. Lately I've been sipping, oh. I just got done smoking, oh. Just a few minutes ago, man. I cannot lie. Gotta keep it real till I fucking die, man. Gotta stay fly. This is so irrational. You can say I'm tripping, oh. Lately I've been sipping, oh. I just got done smoking, oh. Just a few minutes ago, man. I cannot lie. Gotta keep it real till I fucking die, man. Gotta stay high, stay fly. 3-6 Mafia 2-1-6. Warriors blew a 3-1 lead and now we got this ship running up the fucking medals. Kyrie Irving with the flick. Watching dummy moves by funny dudes. Adam Sandler click. Madam, may I get a lick? I'm starving and I'm fucking sick. I'm out my mind, just toss that shit like Cam Newton. I'm dabbing quick. I don't dance, just smoke advanced and make your mommy move her hips. What can I say? What am I, man? Just a piece of shit with a drink in his hand. Moving without a plan, trying to be a better man than the ones that came before. But it's hard when surrounded by these drugs and these horse closing doors that you open. Swimming with the sharks and oceans, hoping for my chance it opens. Deep blue sea, it's not that rough. Waving through the fucking dust. I'm fucking done, I'm fucking nuts. I hate myself, I love your guts. I don't know what I'm saying now, so I'ma turn the fuck back up. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. O Cafés Candelas Breogán quere esquecer a derrota colleitada ante o Guipúzcoa cunha vitoria no Pazo ante o Melilla, un encontro que será especial para Josep Franch, que se enfronta ao seu ex equipo. Fue una derrota dura más que nada porque no fuimos nosotros en prácticamente ningún momento del partido. Tuvimos algún destello de algún momento de anotación, de jugar al ritmo que queremos, pero nos costó bastante entrar. Y trabajamos para recuperarlo, para volver a recuperar esa velocidad, ese juego alegre que nos está caracterizando hasta ahora. Y vamos a ver, porque el rival también seguro que nos va a poner las cosas muy difíciles. Tenemos un baloncesto muy ofensivo, somos capaces de anotar 90 y tantos puntos en muchísimos partidos y bueno, es un baloncesto bonito de ver también para el espectador y que a nosotros pues se nos da bastante bien. Empezaron un poco mal al principio de temporada, sí que es verdad que en los últimos partidos parece que ya están jugando bastante mejor. Va a ser un partido bonito, para mí también especialmente, porque el año pasado bueno, fue un gran año ahí y va a ser bonito y vamos a intentar ganarlos, claro que sí. Sí, hemos cambiado, bueno, la parte principal del equipo se mantiene, creo que son 6 jugadores del año pasado, hemos cambiado 4. Juegan un estilo un poco parecido, con alguna alternancia también, al tener jugadores quizá un poquito más veteranos, que están buscando un ritmo quizá no tan alto como el año pasado. Va a ser un partido bonito y
y seguro que la gente se lo va a pasar muy bien. En ser nosotros. Si somos nosotros mismos y jugamos al ritmo que hemos estado haciendo los últimos partidos, quitando el de San Sebastián, yo creo que tenemos mucho ganado. Hay que ser valientes, ser agresivos y a partir de ahí pues apretar en defensa, que ellos también tienen bastantes puntos. Es espectacular, una pasada. La verdad que como visitante el año pasado lo sufrí aquí con Melilla, que perdimos de un punto solo, y tenerlo como local es una gozada. Cuando el equipo flaquea un poco, la gente está encima, está animando, y no solo dentro del campo, sino el ambiente que se respira de baloncesto en la ciudad de Lugo es algo espectacular. E ata aquí a información deportiva de hoxe. Que teñan moi boa noite e ata mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.